Ola, bos días, benvidos e benvidas a esta nova sesión de hoxe. Ben, son o moderador, chámame César de la Fuente, son profesor da Universidade de Pensilvania, en Estados Unidos, e un prazer estar aquí hoxe co doutor Senenbarro e a doutora Viviana Campos, que se conectou online, creo que se ve na pantalla. Vou empezar cunha pequena introducción sobre os relatores. A autora Viviana Campos, editora xefa da prestixiosa revista Chemical and Engineering News, e vicepresidenta de CNN Media Group, de la American Chemical Society. Licenciouse en química pola Universidade de Santiago de Compostela, aquí, e doutora en química pola Manchester Metropolitan University. Conozco está o doutor Senenbarros, director científico de CITIUS, o Centro Singular de Investigación en Tecnologías Inteligentes da Universidade de Santiago de Compostela. É licenciado doutor en física pola Universidade de Santiago. É rector desta mesma universidade. Foi reitor o 39 anos, o que souben onte, e iso impresiona bastante. Obtivo o Premio Nacional da Sociedade Científica en Informática de España, Fundación BBVA. Benvidos ambos, é unha verdadeira honra tervos aquí, un verdadeiro privilexio para min estar aquí nesta etapa 7 sobre saúde, biopolítica e tecnoloxía. Imos ter un pequeno diálogo que espero que sexa interesante e logo uns 15 minutos para preguntas do público para termos unha sesión interactiva. Imos empezar co Viviana. Esa editora xefa dunha das revistas máis importantes do mundo da química e da enxeñería. Eu, persoalmente, recibo ano o correo e leo a cada semana, así que aquí tes un admirador. Que influencia crees que vai ter a química no noso mundo nos vindeiros 10 anos? Bos días e moitas grazas por a revista cada semana. É incrible encontrar fans polo mundo. Bos días ao público, pido desculpas por non estar aí en persoa, gustaríame moito estar aí, pero vivimos en tempos extraños. Referente á pregunta, a química moi importante, na miña revista en particular, imos celebrar os 100 anos, no 2023, e como din os ingleses, estamos cada vez máis fortes, con máis lectores, porque creo que a química, ou polo menos os químicos, dicimos que a ciencia central, porque como un nexo entre a física, as matemáticas, a bioloxía, as ciencias medioambientais, a medicina, e dende este punto de vista ten un papel moi importante. É así como miramos a química de maneira tradicional, como a ciencia central. Pero eu creo que hai iniciativas como os Sustainable Development Goals, os Objetivos de Desenvolvemento Sostible, que a UNESCO lanzou no ano 2015, onde reuniron a xefes de Estado, dirixentes de gobernos, persoeiros das Nacións Unidas, en Nova York, e decidiron que había que buscar solucións a todos estes problemas globais. E decidiron que había 17 objetivos que ían establecer. E cando se ve esa lista xe de objetivos, a química é central para solucionar moitos deles. Por exemplo, a auga limpa, o saneamento, a química fundamental para a descontaminación da auga, a acción polo clima, a enerxías a bo prezo, baterías, enerxías renovables, paneis solares que sexan efectivos, que duren máis, que custen menos, a saúde e o benestar, o exemplo COVID, e a rapidez coa que se desenvolveu a vacina, a química tivo moito que ver niso, fame cero, aquí podemos falar de todo tipo de fertilizantes, pesticidas, que as industrias químicas están a desenvolver
para atacar enfermidades para as colleitas de maneira sostible. Induce innovación e infraestructura. A química sempre foi fundamental, sempre foi a ciencia central, pero cando estás no contexto dos objetivos do desenvolvemento sostible, realmente a química está no centro de todas estas solucións. Moitas grazas. Sí, é certo que a química cumpre un papel fundamental, como comentaches agora, nas vacinas que usan ARN mensaxeiro, as de Pfizer e Moderna, son posibles grazas á química. E agora pasamos a unha transición. As máquinas, a inteligencia artificial. Unha pregunta para a Senén. As máquinas executan cada vez máis tarefas específicas que parecen imposible e que as executan a niveis superiores ao ser humano. Estes logros teñen connotacións positivas, pero tamén negativas. Por exemplo, ameazan postos de traballo que existen na actualidade. A pregunta sería, como crees que a automatización inteligente e a inteligencia artificial afectarán o traballo tal e como coñecemos hoxendía? Se me permites un segundo antes de contestar, gustaríame agradecer a invitación. Síntome moi honrado de comparecer en particular con vos dous. E celebro este encontro. O formato que ten pareceme especialmente atractivo. Mesturar a xente de tantos ámbitos diversos creo que hai que facer na vida, en as profesións e na investigación particularmente. Así que parabéns por isto. O de ser reitor con 39 anos tamén, pero iso é pasado. A min gustaría meter a túa idade. É toda unha vida por diante para investigar e para vivila. Pero, en fin, é difícil coñecer en detalle, saber como vai cambiar o traballo, o fío da automatización inteligente. Pero xa o estamos vivindo. Non todo é especulación, hai feitos moi claros. Feitos que debemos ter en conta. Non se automatizan ocupacións, senón tarefas asociadas a ela. Isto en primeiro. É importante porque moitas veces dicen 10 anos os nosos fillos traballarán en empregos que hoxe non existen. Non. Nalgúns casos sí. Pero non 2 de cada 3, como se di ás veces, ou o 75% dos traballos de dentro de 10 a 15 anos que hoxe non van existir. Non é certo. O que pasa é que se desenvolverán dunha maneira diferente. Iso sí é certo. Mais aínda, como anécdota, hai uns anos, en Estados Unidos revisouse o censo de ocupacións que estaba vixente dende mediados do século pasado. Eras 270 que aparecían recollidas, ou se son máis, só unha desaparecera como automatización, só unha, a de ascensorista, ninguna máis. E hai países no mundo, en América Latina, en México, é común aínda que haxa ascensoristas dependendo dos edificios. A inteligencia artificial axudou moito a automatización. Pasouse de automatizar primeiro as tarefas sistemáticas e o carácter máis manual. Todos dende hai décadas sabemos da existencia de robots nas factorías que soldan, pintan, ensamblan. Co tempo tamén empezaron a automatizarse tarefas sistemáticas de carácter cognitivo, os sistemas de expertos que ao final nos conceden un crédito bancario é un exemplo diso, ese sistema. Despois automatizáronse tarefas menos sistematizadas, primeiro de carácter manual, por exemplo, robots que operan en exteriores, de exploración, o sector agrícola, son un bo exemplo, pero agora tamén se están automatizando tarefas menos sistematizadas de carácter cognitivo, como pode ser a xeración de textos para calquera cousa, dende a elaboración de novas ou textos creativos que ás veces axudan incluso os escritores, como comentaba Domingo Villar. Voy a enviar un que preparei outro día para unha clase cos estudantes.
Pero ¿qué pasa? O imparable é automatización. E o impacto que isto vai ter no traballo. O si estamos cerca de que a metade do traballo sexa desempeñado por máquinas e a outra metade por persoas. Pero isto cada vez vai ir máis en favor das máquinas. Ata tal punto é así, é un fenómeno que está acelerando a pandemia, o que o Foro Académico Mundial revisou as súas contas do último informe, fai un informe bienal do impacto da automatización no traballo, en a revisión das súas contas, que fixo xa metidos en pandemia, viu que se estaba acelerando, reduciu a estimación de creación de novos traballos ata o 2025 e aumentou a estimación de desemprego tecnolóxico derivado da automatización. A relación segue a ser positiva en canto ao número de traballos que se estima que se van crear no mundo desenvolvido fundamentalmente, 97 millóns, fronte a 85 que se perderán por automatización. Poderíamos caer na trampa de pensar que todo vai ben, porque hai 12 millóns a favor de creación de novos empregos. Pero primeiro, non se distribúen por igual, nin entre países, nin en intrapaíses, non se distribúen por igual entre sectores de actividade, e moi poucos dos que se vexan desempregados pola automatización van ocupar eses postos de traballo que se crearán polas novas tecnoloxías de información e de comunicación. Iso que significa? Que os gobernos deberían estar moito máis ocupados, non sei se preocupados, pero dende logo ocupados, en ver como anticipan o que realmente vai ser un problema moi serio. Para mí só hai tres formas, entre comiñas. Hai tres formas principais: a educación, a formación, en todas as etapas e ao longo de toda a vida. Outra son as políticas sociais, tanto en canto a crear redes sociais que sosteñan aos que se vexan desafiuzados do mercado laboral, como a crear novos empregos, onde comentabas en unha das charlas que poden ter que ver con compromisos medioambientais ou de cuidado das persoas. E a terceira é o que eu chamo a innomatización, unha automatización que non busca meramente o aforro ou aforro de custos, senón que o que busca é innovar alrededor da automatización. Polo tanto, que haxa riqueza, pero tamén creando emprego e sostendo o emprego que xa hai, porque é útil, porque xente con experiencia, inda que non saiban de tecnoloxía de información, inda que non sexan expertos niso. O mundo que nos ven vai ser moi distinto, iso sí. Moitas grazas. Sí que é interesante, porque sempre tendemos a sentir este medo cando entramos nun mundo distinto, un mundo dominado polas máquinas e inteligencia artificial. O fundamental é termos este diálogo para crear un ambiente onde afrontemos este futuro e empecemos a falar de como pode ser este futuro. A seguinte pregunta, quizáis para ambos os dous, todos sabemos que un virus diminuto, invisible, dominou o noso mundo, mudou no para sempre. Como crees que esta pandemia vai reformular a escala de valores da nosa sociedade? Aprenderemos dos nosos erros ou esquecerémonos pronto de todo isto? Como serán os 5 anos vindeiros, convivindo con COVID? Vai se converter nun virus endémico, como foi o virus da gripe, despois do espanto de 1918, cando afectou a 50 millóns de persoas no mundo. Quería que me desedes unha visión de futuro sobre como serán os próximos anos convivindo con este virus. Quizáis Viviana, se queres empezar ti. Ben. É unha pregunta difícil, porque mirar cara ao futuro sempre é complicado. Non sei como van cambiar os nosos valores. Algo que si vemos agora mesmo, eu vivo-a, porque é un problema que teño que solucionar, é a idea da Great Resignation.
a gran renuncia. Hai moita xente a que está considerando a súa vida, como viven, como traballan. Levamos un ano e media na casa, ou recollidos coas nosas familias. Moitas casas agora os nenos xa van á escola, pero moita xente está retirándose pronto, e outros están considerando como traballan e como é a súa bagaxe. A nivel moi básico, moi persoal, moita xente está considerando eses valores. Pero a nivel máis global, vai ser interesante ver o que vai pasar nos próximos 5 anos. Porque evidentemente as cousas seguen a cambiar, a evolucionar. É posible que a nivel da medicina teñamos antivirais moi pronto. Creo que marchou, xa está. É bastante probable que o virus se convirta nun virus endémico, como a gripe, e nunha cousa coa que imos vivir, que nos vacinemos cada 6 meses, é probable tamén que nos seguintes 5 ou 10 anos haxa vacinas máis fortes, que requiran vacinaciones con menos frecuencia. Iso está por ver e ainda non se sabe. Pero a verdade é que nos cambiou a vida, que non la vai seguir cambiando. Pero é interesante pensar no exemplo do virus da sida, que se descubriu no ano 81, fai agora 40 anos, da descuberta do sida. E aínda non hai vacina, pero si hai tratamento e moita xente pode continuar vivindo coa enfermidade e ter unha calidade de vida razoablemente boa. Hai métodos de prevención, tratamentos paliativos, etc. Dende ese punto de vista, digamos que non se normalizou o virus, pero que é coñecido. Sabemos como se transmite, como funciona, cal é a calidade de vida. Ata certo punto, espero que o COVID evolucionase dunha maneira similar que creo que se converterá en algo que está aí. Os nenos cando se vacinen será parte dese plan de vacinas que teñen, o mesmo para xente maior de risco. E seguramente vai se converter en parte do que facemos para manternos sans. O que me preocupa máis a min é que pasa despois da COVID. Agora estamos loitando contra esta pandemia, pero cal vai ser a seguinte pandemia? Dende ese punto de vista, os gobernos e as organizacións a nivel mundial teñen que ter programas robustos de plans para combater este tipo de problemas. Este pillou unos moi despistados. E aí é creo onde se debe investir moito esforzo e cartos e fondos de parte dos gobernos. E como dixen, aquí é onde deberían estar realmente preocupados. Como comentas, Viviana, a pandemia deixou patente a importancia que ten a ciencia na nosa sociedade para sair dunha situación como a actual. Daquela, que se podería propoñer para que un goberno delinee un plan de acción? Que tipo de financiamento cumpriría para estarmos mellor preparados para a seguinte pandemia? Senén, se se che ocorre algunha idea? Sobre a pregunta anterior, eu non teño coñecementos como para poder facer valoración sobre cal é o impacto que vai ter dende un punto de vista social, económico ou sanitario a pandemia. Pero sí que hai cousas que van cambiar. Antes facía referencia ao tema da automatización, en xeral, todo o teletraballo, a teleeducación, as telecomunicacións, todo iso está acelerándose en anos, se cadra incluso nunha década, e estámolo vivindo. Iso ven para quedar.
cos seus puntos a favor e as contras. No que duvido máis é que realmente vai supoñer un cambio nos valores da sociedade. Iso que dicíamos ao principio, todos e todas, de que puf, isto vai nos facer mellores, sinceramente non o creo. E non porque eu sexa pesimista de fábrica, ao contrario. En xeral son optimista. Pero non vimos aquí a cantar, a facer autobombo social, nin individual. Coido que me llode advertir de certas cousas, eu non o creo. De feito, xusto antes de que nos confinasen, presentouse un libro dun bo amigo, Emilio Oltiveros. Tamén estaba Sandra, estivemos... Ningún de nos imaginábamos o que ia a correr, pero despois se volvín falar con Emilio, o libro tamén ia diso, e falamos de cal podía ser o impacto dunha pandemia así en canto, por exemplo, a cambiar os objetivos das empresas, dos gobernos, da sociedade, a facernos máis vos, entre comillas. E creo que non hai ningún indicio de que vai a ser así. Ningún. Ni sequera creo que a nivel de ciencia isto cambie radicalmente as cousas. Eu non o creo. Estou vendo, ademais, como en algúns países, dicíamos alguén que viña dun deles, a pandemia supuxo en algúns casos que os sistemas universitarios perdesen boa parte dos seus estudantes que viñan de outros países. E, polo tanto, iso xerou, polo menos temporalmente, problemas de tipo económico. Que fixeron nese caso? Endurecer os criterios dendo punto de vista da aplicación da ciencia, rendibilidade da ciencia, monetización desa ciencia. Considerar que entón hai que investigar naquilo que dea unha rentabilidade a curto prazo, que traía recursos para as institucións, os países. Non sei, a mí iso non me gusta. A historia sempre nos ensinou que é bo, claro, preocuparse polo tema que ten a sociedade e abordalos coa ciencia e tecnoloxía. Pero se non temos unha visión a longo prazo e, polo tanto, investimos en ciencia básica, non imos ter posibilidade desas vacinas, nin deses mellores desenvolvementos a nivel educativo. E un último tema, perdón que me estou estendendo, ese cabra non estou contestando a pregunta. Non importa, aquí o obxectivo do debate, é que van xurdíndome cousas na cabeza. Ao principio da pandemia preguntábame recorrentemente en que medida a intelixencia artificial ia ser definitiva para atacala. Teño que recoñecer, tirándome á piscina de forma especulativa, porque é imposible sabelo, creo que non ia moi desencamiñado en que probablemente non vai ser tan definitiva como algúns medios de comunicación e algúns investigadores e empresas estaban a dicir, e seguen a dicir, para esta pandemia. Pero así pode ser para as seguintes. Na medida en que sexamos capaces de compilar datos, de colaborar, de desenvolver novas estrategias, de ver que o que funciona e o que non, seguramente teremos unha arma moi poderosa para abordar o que inevitablemente vai ser unha pandemia e outra, esperemos que moi espaciadas, que como que normalmente ocorre. Sí, Viviana. Simplemente quería engadir que eu estou totalmente de acordo co que dixo Senén agora mesmo. Tivemos moita sorte porque nesta pandemia atopamos unha vacina en tempo récord, é incrible. Pero iso foi unha sorte que temos que dar as grazas todos os días, porque para a seguinte se cabra non é así. Tivemos unha vacina en menos dun ano, é incrible. Tivemos moita sorte. A seguinte vez é posible que non teñamos tanta sorte e que miremos o número de mortes que tivemos. É incrible, temos que estar preparados para a próxima, porque é bastante probable que sexa moito peor. Só quería dicir iso. Sí, é verdad. Temos que dar grazas á sorte tamén por ter esa tecnoloxía
que en este caso a ARN mensaxeiro permitinos desenvolver unha vacina cando o tempo medio para desenvolver unha vacina con métodos convencionais é alrededor de 10 anos. Comprimimos esa escala de tempo nun ano, puidemos vacinar a moita xente. E outra cousa que quería comentar é a inequidade que vimos que sempre estivo aí, pero que durante a pandemia vimos no seu peor momento. Vimos como 10 países compraban o 75% das doses de vacinas. Hoxe en día, aínda hai países no mundo onde nin sequera o 5% da poboación recibiu a primeira dose. Aquí somos afortunados, estamos falando xa da terceira dose. En Estados Unidos, onde eu vivo tamén, creo que é importante suliñar iso. Vivimos nun mundo con inequidades moi grandes e eu confío, se nin é máis pesimista, eu confío en que saíamos reforzados disto, en que poidamos incorporar a nosa escala de valores como sociedade, valores como a xenerosidade e a compaixón. Non sei exactamente como se pode facer, como se pode levar a cabo, pero quería deixalo no aire, como unha mensaxe. Outro punto que quería tocar é a crise. Quería falar sobre a crise epidemiolóxica, que non sei unha crise dunha enfermidade, non só unha crise dunha enfermidade infecciosa, senón de saúde mental. Quería tamén coñecer algún comentario voso sobre como pode axudar a intelixencia artificial máis especificamente para axudar no contexto da saúde mental. Como podemos, como sociedade, sair desta crise actual de problemas de saúde mental que estamos a vivir? Por certo, sabes por que son optimista? Porque creo que a xente nova tendes mellores principios e valores, probablemente autoaprendidos, porque de nós, se o aprendeses dos maiores, non serían tan vos. Espero que non vos maledes polo camiño. Non sei responderche. Eu non me dedico aos temas. Se eu sei de algo é de intelixencia artificial, pero non das súas infinitas aplicacións. Cónstame, e algunha colaboración puntual, moi puntual, temos no campo da saúde moito, pero da saúde mental en particular. A percepción como cidadán, non como experto, por escoitar aqueles que saben, é que efectivamente unha das secuelas que está deixando a COVID é esa. Está acentuando todos os problemas das persoas, incluso aflorando algúns en persoas que non o tiña. A intelixencia artificial pode apoiar en calquera campo, pero non é maxia. Pode apoiar en calquera eido porque as tecnoloxías da información e as comunicación, ninguén o discute, son absolutamente universais. Están en todo, non hai nada, nada que non estea influído en xeral de forma beneficiosa polas TIC. Que pasa coa intelixencia artificial? Que mete capas de competencia sobre as tecnoloxías de información e comunicación, capas de intelixencia, de autonomía, de capacidade de resolución de problemas. Non me cabe dúbida de que a medida que vayamos desenvolvendo aplicacións, que vayamos mellorando as tecnoloxías do campo, que vayamos, e isto é fundamental, traballando xuntos cos expertos, porque nós non sustituímos os expertos nas distintas disciplinas, senón que os acompañamos. Pero unha cousa que é moi difícil, eu teño experiencia nisto, porque eu empecé hai máis de 30 anos facendo a miña tese doctoral en IA, Inteligencia Artificial Aplicada a Medicina, traballaba con verbiólogos. E o que máis me custaba non era aprender os algoritmos, desenvolvelos, etc. O que máis me custaba era entenderme con eles. Eles comigo, eh? Ata que puxemos en común todo un conxunto de coñecementos que se solapaban entre ambas as disciplinas, non avanzamos nada. Ese é o gran reto.
que hai aquí en xeral coas tecnoloxías. Isto non é unha maxia que de súpeto ti sementas dispositivos por aí e todo funciona mellor, sino que realmente, para que funcionen ben, resolvan problemas, sexan eficaces e eficientes, necesitamos os verdadeiros expertos nestes eidos e que sexan persoas que teñan a capacidade nos tamén e non só a vontade de falar polo menos unha parte da nosa linguaxe. Non che sei responder, pero non me cabe ningunha dúbida de que un campo absolutamente singular fronte a outros que se están vendo moi, moi impactados pola COVID. E sinto-me identificado co que me comentas, porque o meu laboratorio é un laboratorio de ciencias, é altamente interdisciplinar e temos xentes que ven de física, de química, de microbioloxía, enxeñaría informática, de disciplinas moi distintas, e eu me labor moitas veces de ser traductor, para traducir a linguaxe da química, a linguaxe da física, para que todo o mundo se entenda e poidamos ter unha colaboración productiva para poder levar a cabo proxectos complicados e cara adiante. Moitas veces o labor de traducir para que todo o mundo se entenda, para que todo o mundo entenda cales son as misións que temos como equipo, no meu caso é fundamental, porque senón vivimos illados. O físico e a física viven no seu mundo moi específico, o microbiólico no seu mundo moi específico, e ao final hai que erradicar esas barreiras que creamos alrededor nosa, que nos separa, para afrontarmos retos realmente difíciles. Fai falla a colaboración. Hoxe en día é imposible, é moi difícil facer algo moi complicado, moi complexo, sen colaborar con outros expertos. Cambiando de tema, un moi cadente hoxe en día, tamén para o futuro do noso planeta, é a crise climática, que tamén está interrelacionada coa saúde, o medio ambiente, a sostibilidade. Esta mesma semana é o COP26 en Glasgow, no que se está a falar do futuro, o futuro do noso mundo, como o cambio climático nos vai afectar. Unha pregunta máis para Viviana. Que consideracións opinas que debemos tomar para garantir o benestar do noso fogar, do planeta Terra? É unha pregunta moi importante. Si, eu tamén estive esta semana seguindo a Conference of Parties, que é o órgano rector da reitor da conferencia sobre o órgano climático. E interesante. Que decisións debemos tomar? A nivel persoal, hai que todos temos que ter cuidado en que facemos o que facemos cada día, que comida compramos, que envoltorios utilizamos, o problema dos plásticos é enorme, pero a escala global ou gubernamental, que é o ámbito da COP, o que debemos facer é poñer moita presión aos políticos, porque non sei se escotasteis a activista adolescente Greta Thunberg, que agora está en Glasgow protestando. Pareceme que houve milleiros de persoas nas protestas, pero ela é unha das líderes e ten moito xogo coa prensa. Entrevistaronla e dixo cousas moi interesantes. Por exemplo, que é tempo para honestidade e para sinceridade e recoñecer que hai un abismo entre o que dicimos e o que fan, entre o que din e o que fan os gobernos, e que non é tempo de solucións simbólicas que teñen pouca transcendencia. No COP, un par de cousas que se anunciaron nos primeiros días foi un compromiso para reducir as emisións de metano un 30% para o ano 2030. Máis de 100 países asinaron ese convenio. Despois houve outro para abordar o tema da desforestación, a degradación da terra, tamén para o ano 2030. Son compromisos moi ambiciosos e deberían serlo,
Pero o problema está despois na realidade. E se os cidadáns realmente poñemos presións nos gobernos para que sexan true to their words, que cumpran as promesas, porque hai outro tipo de intereses que se poñen en xogo. Pero que si é preocupante, eu son optimista, o meu vaso sempre está medio cheo. Pero realmente as cifras que temos sobre o impacto da crise climática, son horribles. A Organización Mundial da Saúde di que entre o ano 2030 e no ano 2050, en dúas décadas, a crise climática será aproximadamente, causará 250.000 mortes adicionais por ano por causas tan comuns como a malnutrición, a diarrea, a malaria e o estrés pola calor. E moitas destas cousas son moi doadas de solucionar. O problema que causa todas estas mortes é que esas mortes van a estar concentradas en certas partes do mundo. E aquí volvemos en equidade, o que comentábamos antes, en canto a distribución das vacinas. A crise climática afectará máis a xente que poida facer menos para solucionala. E é moi preocupante. Eu creo que a nivel persoal podemos tomar moitas decisións cada día, pero deberemos poñer moito, e este debería ser algo, un obxectivo de todos, poñermos presión nos políticos para que sexan fieles ás promesas que fan. Dende o punto de vista da tecnoloxía, en química levamos moitos anos a traballar nos principios da química verde. En xeral, a maioría dos químicos están moi contentos cando hai regulación medioambiental. E moitas compañías hoxe en día non teñen ningún problema, grandes compañías farmacéuticas ou químicas, e cando hai regulación teñen a que cumprir e punto. O que estamos vendo últimamente estes anos son incentivos de tipo económico, non só de gobernos, senón de bancos, cando están financiando actividades ou compañías destas grandes, poñenlles obxectivos de tipo sostible, de sostibilidade nas condicións dos préstamos e dos financiamentos. Xa se está vendo este tipo de incentivos que, combinados coa regulación gubernamental e coa química e a tecnoloxía que avanzan dunha maneira máis sostible, van a axudar moito a estes obxectivos. Pero ten que haber o apoio de todos os cidadáns para que se convirta en realidade, para que se acelere o proceso de posta en marcha deste tipo de tecnoloxías e regulacións. Eu creo que tamén é fundamental ter en conta a irreversibilidade do cambio climático. Hai xente intentando ir a Marte agora, pero bueno, como na Terra non imos vivir en ningures, así que o coidamos o noso planeta, ou vai ser moi complicado. Nas condicións en Marte, iso non vai ser unhas vacacións, supoñendo que cheguemos ali. É un horror. Mais nos vale coidar o que temos aquí. Eu creo que é fundamental é que a química, como menta Viviana, é unha das claves, a química verde, para poder solventar isto. Cambiando de tema e volvendo á inteligencia artificial, moita xente desconfía do descoñecido. Ai, as máquinas, que papel van ter na nosa sociedade? Pero outros dos motivos por que a xente desconfía da inteligencia artificial, sobre todo das redes neuronais profundas, é que é unha caixa negra. Non entendemos o que sucede no medio desta caixa porque predís cousas e logo despois non saen. Non entendemos ben ese proceso. Senes, coméntanos os últimos avances para intentar comprender esta caixa negra. Efectivamente, ese é un dos problemas das novas estrategias da inteligencia artificial. A inteligencia artificial naceu bioinspirada, inspirada no cerebro.
Pero logo, durante décadas, tivo avances significativos en solucións que buscaban reproducir o coñecemento e a forma de reaccionar sobre el das persoas a nivel computacional. Pero de novo volvemos, e con moita forza, cun enorme éxito, o que a bioinspiración, os modelos baseados en redes neuronais artificiais. Non é un modelo do cerebro. Ás veces os meus estudantes eu digo, yes, comparede unha rede neuronal artificial co cerebro dun ser vivo e co cerebro humano, é como comparar un bonequiño, un círculo, un pau e catro paus a modo de extremidades cunha persoa, pois ven sendo máis ou menos o mesmo. Pero funciona moi ben. Porque operan con centos de miles, millóns de parámetros que se van sintonizando con son tus algoritmos moi potentes en función de datos que se achegan e de respostas que se procuran. Cun conxunto de datos a modo de exemplo suficientemente representativo do problema que se quere resolver, anotados para decidir como debe responder esa rede a eses datos, a rede apréndeo e despois xeraliza. E así xa é aplicado a datos semellantes, pero non idénticos àqueles que se utilizaron no proceso de aprendizaxe. Cal é o problema aquí? É un traga todo. Temos potencia de cálculo, o supercomputador máis potente que hai hoxe, pero cada 2 anos dóbrase, está en Xapón, e pode calcular máis ou menos como 0,4 trillóns de operacións por segundo. Se as dividísemos entre os 7.500 millóns de persoas que somos e puidésemos calcular as 24 horas de día, os 365 de anos, unha operación por segundo, que non podemos, levaríanos 2 anos. O que fai nun segundo esta máquina é su potencia de cálculo. Enormes cantidades de datos, algoritmos moi potentes, fantástico, pois temos solucións a problemas concretos. Non hai unha intelixencia xeral de propósito xeral, senón específico, moi poderosa, que vai ampliando os ámbitos nos que vai sendo útil e máis competente que as persoas, claro. O problema é aquí lo que se lle chama a caixa negra. Podemos programar unha destas redes para que, analizando un electrocardiograma, poida predicir a probabilidade de morte temperá en menos dun ano dunha persoa. Podemos, xa se fixo. Pode facelo mellor que calquera cardiólogo? Sí. 10 puntos potenciados por enriba dos mellores. Pero cando a eses cardiólogos se lles ensina algúns exemplos onde a rede si fixo unha predición axeitada, eles non, ou elas non, non saben por qué. A pesar de que o electrocardiograma é unha tecnoloxía que leva connosco máis dun século, o coñecemento que se foi atesorando ao redor da interpretación das formas do electrocardiograma non chegou ao nivel de competencia que unha máquina deste tipo é capaz de construir a través de correlacións, fundamentalmente en horas ou en días de intensa aprendizaxe. E ese é un problema. Porque, por exemplo, no ámbito médico é moi fácil de ver. Se alguén nos di a nos, o noso médico, a nosa médica, dinos, vostede ten un serio risco de padecer algo ou ten un cancro, vamos poñer por caso. Pero non sei dicirlle por qué. Dío a máquina, a médica, a máquina analiza a radiografía do tórax, a tomografía, o que sexa, e a máquina di isto. Pero iso non nos serve. Claro que non. Temos que chegar a facer lexibles estas redes neuronais tan complexas. E aí estáse traballando con intensidade. O meu centro coordina unha rede europea destinada a formar novos investigadores e investigadoras no campo da espectabilidade baseada na linguaxe natural, que ademais é a forma máis natural de explicar
e a única rede europea en ese ámbito concreto na que traballamos. Para Europa, e xa acabo, porque me estou extendendo, para Europa é unha prioridade. Europa, en xeral, quere unha inteligencia artificial que se adoita definir como centrada no ser humano, confiable. E eu creo que isto é bo. Claro, iso hai que facelo casar con que ademais sexa rendible social e economicamente, porque se non é rendible economicamente non nos enganemos. Comeremos a inteligencia artificial que fagan outros. Iso é evidente. Teño curiosidade no que comentas, esa inteligencia artificial, eses algoritmos para tarefas moi específicas, como na cardioloxía ou a dermatoloxía. Os algoritmos hoxendía poden identificar diferentes cánceres de pel mellor que os profesionais. Algo que sexa específico, como cando estamos analizando imaxes, un algoritmo pode analizar millóns de imaxes en tempo récord, metes cun profesional médico ao longo da súa carreira non pode analizar tantas, non hai tempo. Pero é posible esa transición a inteligencia artificial máis xeralizada, algo que é unha das misións de DeepMind, que creen que realmente podemos chegar a un mundo onde as máquinas poden non só predicir cousas, sino tamén adquirir un elemento de creatividade que sempre asociamos co ser humano. Adquirir funcións máis xerais como as que fai o noso cerebro, que nos permite aprender e logo adquirir eses coñecementos, aplicalos a diferentes áreas, non ser unha área específica, senón extrapolar estes coñecementos para aplicalos a diferentes tarefas. Crees que é posible un futuro próximo onde exista algo así como a inteligencia artificial xeral ou xeralizada? Posible, estou convencido. Próximo, non. En todo caso, temos un gran problema. E non é un problema de complexidade. Antes ti comentabas o de Marte. Eu non son experto niso, pero non me escapa que ti ben dicías a complexidade de instalar Marte, non de levar unha nave, ni sequera unha nave con persoas, sino de instalar ali unha plataforma onde se poida desenvolver nova vida, criar cultivos, instalar vida en Marte. Iso xa por iso non é posible. Pero sabemos como deberíamos traballar para facelo. Sabemos que é unha cuestión de investimento multimillonaria e de compromiso non dun país e non colectivo, probablemente. Países máis avanzados. E probablemente sería cuestión de 10, 15, 20 anos lograr instalar de forma permanente unhas instalacións abondo potentes ali. Sabemos o camiño. Para a inteligencia artificial de propósito xeral non o sabemos. Non o sabemos. Porque o que non é unha condición necesaria ni sequera suficiente, pero sí que sería moi útil, como ter o coñecemento sobre unha teoría xeral de inteligencia ou de aprendizaxe dos naturais, refírome, da inteligencia e da aprendizaxe humana. Non o sabemos. Por lo tanto, ese bioinspiración que nos podería ser de grande axuda, non podemos contar con ela e non sabemos atacando. Hai uns meses preguntélle eu a Rafael Yuste, que é un español que está en Estados Unidos e que foi inspirador e convenceu, non só el, pero sobre todo el, liderou o proceso que serviu para convencer Obama de que investise máis de 1.000 millóns de dólares no proxecto BRAIN, para chegar a desentrañar o máis conocido que sabemos que existe, que é o noso cerebro. Preguntaba eu de onde situaría do 0 ao 10 o coñecemento do cerebro, porque había anos, el puña entre 3 e 4, iso, e díxome, agora estaría no 5, no 5 raspado. Que sorprendente, porque eso significa que temos un coñecemento do cerebro xa brutal. Que ocorre? Que un 5 raspado deses que cando os profesores collemos un exame e imos puntuando e non hai ninguna pregunta, ben,
pero bueno, voy a llevar un 0,5, algo fixo, y aquí algo escribiu, pa, e vou llevar un con dous. E ao final sumas e dache un 5, pero dache un deses 5 que des. Non merecería probar, pero en fin, é o que suma. Pois ese é o coñecemento do cerebro. Se rascas, porque hai miles de grupos no mundo e avance tecnolóxico tan grande, poderíamos pensar que estamos no 5, pero un 5 inconexo. Non hai unha teoría de intelixencia, non hai a teoría de aprendizaxe, non sabemos como lle meter o dente á intelixencia artificial de propósito xeral. Sempre que falamos de intelixencia artificial, recordo con cariño a película Blade Runner, ese que ao final o replicante adquirindo estas cousas que asociamos co ser humano, esa intersección coas máquinas e o ser humano. Gustaríamos cambiar un pouco o tema e agora unha pregunta para Viviana. Algo que me preocupa é a desconexión que hai entre a ciencia, os científicos e o público en xeral. Os profesionais científicos e científicas sempre nos escudamos, un pouco unha excusa, en que é moi complicado o que facemos, é moi complexo, moi difícil de explicar. Pero creo que é unha excusa, que tampouco é tan complicado, primeiro, e segundo, que entendemos que temos que facer un mellor labor en traducir o que facemos para que todo o mundo entenda. Unha das cousas que eu sinto como científico que moitos dos proxectos que teño o privilexio de poder desenvolver no meu laboratorio están financiados por diñeiro público, en Estados Unidos neste caso, pero o mesmo pasa en España. E ao final son cartos do contribuinte que me están permitindo facer o meu traballo e o mínimo que podo facer é explicarlles ou ensinarlles ou describirlle ao público en xeral o que fixemos cos seus cartos. Para min iso ten todo o sentido do mundo. Queríache preguntar, Viviana, sobre que importancia ten a comunicación na ciencia e se crees que é unha responsabilidade dos profesionais que exercen a ciencia comunicar isto ao público en xeral. Moita, ten moitísima importancia. É o meu traballo a comunicación da ciencia. E eu creo que a responsabilidade dos científicos facer todo o posible por comunicarse co público, cos gobernos, cos que as persoas que toman as decisións, os lexisladores, que son os que invisten neste traballo. Eu creo que non é fácil, pero algo do que debemos ser responsables. E creo que o COVID, a COVID, a pandemia, é un exemplo bastante interesante da comunicación de ciencia ao público e da politización da ciencia, que foi un problema bastante grande, sobre todo nos Estados Unidos. Foi realmente moi interesante ver iso. Eu creo que o COVID é un exemplo interesante porque o proceso científico abriuse ao público. O que pasou inicialmente, que se empezou a publicar moitísimos datos fascinantes, a estrutura do virus, como se disipaba, este tipo de cousas púxose no ámbito público moi pronto, empezouse a traballar en desinfectantes, en todo ese tipo de cousas. O que pasou dende o meu punto de vista foi unha cousa que para os científicos é parte do día a día, que é a tolerancia por diferentes interpretacións dos feitos. O público realmente non entende esa tolerancia. Entón, que esa información tal vez sexa a mesma para a interpretación, sexa distinta dun día ao seguinte, é algo que os científicos sabemos tolerar moi ben, pero a xente non. Entón, abrir o proceso científico público foi bastante traumático, porque non había ese entendemento de como funcionamos de maneira diferente.
E despois o que fixeron algúns políticos nos Estados Unidos, que é onde eu vivo, realmente politizouse moito e houve cousas moi peligrosas sobre o que recomendaba neses momentos o presidente. Foi un tempo bastante preocupante. Non sei, co tempo, dentro duns ou dous anos, se miramos para atrás e vemos a época da pandemia e a comunicación da ciencia durante o tempo da pandemia e a mala información, a desinformación, é algo que haberá que analizar e do que debemos aprender moito. De maneira máis xeral, eu diría que hai un problema en canto ao entendemento da ciencia. Moitas veces vese que os nenos teñen certa reticencia a falar de química ou matemáticas ou física, que lle resulta difícil, e moitas veces ten que ver coa lingua, porque a química ten unha linguaxe distinta, entón hai certa complexidade que ven con iso. Pero eu lembro escoitar unha charla de George Whitesides, que seguramente coñeces, é un dos químicos máis famosos. Ten o H index máis alto, fixo moitos traballos en canto os diagnósticos que custaban parte, menos dun dólar para cuidar de partes máis pobres do mundo. É unha persoa moi interesante, agora está traballando en robótica. El falaba de que cando quería explicar o que facía a xente, cando vas a ceas coa túa muller ou marido ou parella ou a que sexa e preguntanche que fas, ti que el cando era mozo, cando tiña menos experiencia, decía cousas como: sou inmunólogo, sou encimólogo, traballo en crear estatinas para colesterol. Entón a xente, cando lle dicía iso, ese tipo de palabras que non entende, tan extrañas, hai unha especie de reticencia a entendelas. Entón cambiou a táctica de explicar coas súas propias palabras o que era, dicir cousas como: nos cambiamos a maneira en que vives ou morres. Os químicos cambiamos a maneira en que vives ou na que morres. E entón, ali, nese sentido, xa empezaba a prestar atención. Como vas decidir ti como eu vivo ou como morro? Pois sí, claro, a túa esperanza de vida eu, ata certo punto, eu determino ata que cantos anos vas vivir, se estás tomando estatinas ou non. Cambiou de táctica e utilizou esta táctica de choque. É un exemplo que me parece interesante, outro exemplo é dunha química fantástica que traballa en química ortogonal, vai conseguir un Nobel algún día. Ela dicía que cando se reúne cos legisladores en Washington, que con frecuencia elevan a científicos de diferentes ámbitos para falar sobre como se vai investir o dinheiro, os cartos en ciencias para a ciencia, os cartos para a ciencia, teñen moi pouco tempo para os legisladores, a maioría non teñen coñecementos científicos, son abogados e teñen ese tipo de carreiras, non entenden as estatísticas nin termos científicos. Entón, ao principio, Lela tamén se pasaba moito tempo intentando explicar conceptos básicos, pero te cambiou a unha táctica de choque. Entón, dicía, contábame que o ano en que houve máis impacto, cando veu a Washington DC a reunirse cos legisladores, foi cando dixo: As persoas da primeira fila, cinco de vos ides morrer antes dos 65. Outros dous de cancro, os cinco de... E entón dixo: quen vai ser? E entón empezábanse a mirar os uns aos outros. E ele dicía, iso funcionou, porque entón viron ata que punto é importante encontrar curas para este tipo de enfermidades, para desenvolver fármacos. Entón é a táctica do choque
facer estas estatísticas máis reais, 5 non chegados aos 65. Axudoulles moito. A reacción, o impacto foi distinto. Non sei se iso funcionará para todos os químicos, pero son técnicas que temos que utilizar, porque a verdade é que é unha pena que a xente que paga os impostos, impostos que se van a investir en ciencia, é unha pena que non saibas como se gastan estes cartos, que están moi ben, que están moi ben investidos. Pero deberemos traballar moito a comunicación da ciencia. E creo que debería ser parte do que a nivel universitario se estuda na formación dos novos científicos. O eliminar ese abismo entre o que o facemos e a comprensión que a poboación en xeral ten da ciencia. Moitas gracias, Viviana. Bueno, a min, aparte desta desconexión entre a ciencia e o público, outra cousa que me preocupa tamén é que na ciencia, desafortunadamente, como en moitos eidos da nosa sociedade, aínda cousa de homes, por exemplo, nos Estados Unidos a maior parte do profesorado son homes, a xente que está en posicións de poder son homes, miras o teu arredor, está rodeado de homes todo o tempo. Como se pode romper este teito de cristal? E creo que esta quizáis a última pregunta antes de abrir a última conversa co público. Espero que teñan dúbidas e preguntas que queiranse sacar a palastra. Bueno, pregunta para os relatores. Como podemos romper este teito de cristal para que a ciencia sexa máis, reflicte máis a diversidade que temos na nosa sociedade, que sexa algo máis xusto nese sentido? Viviana? Hai moitas cousas que podemos facer. Eu, evidentemente, como traballo en comunicación, todo o que facemos como meu equipo gobernase, como nos gobernamos, pensamos moito na diversidade, equidade, inclusión, é parte do que facemos cando facemos algún tipo de recoñecemento. Por exemplo, temos un programa que se chama Talented 12, que son 12 químicos novos, aínda teñen menos de 42 anos, que están a facer cousas que van cambiar o mundo dende o punto de vista da tecnoloxía e da ciencia. Pois sempre temos que ter en conta que eses 12 teñen que ser representantes da química a nivel global, pero tamén a nivel de xénero, de raza. E isto é algo que o meu equipo é que está na nosa mente en todos os días. O tipo de persoas coas que falamos é algo que é parte do ADN, a inclusión da diversidade. E dende ese punto de vista é a imaxe que comunicamos da ciencia aos químicos, que están os químicos que están en formación ou a nivel universitario, e despois ata que se retiren. Dende ese punto de vista, é un traballo que facemos xa dende hai moitos anos e é moi importante porque estamos normalizando que a ciencia é de todos e hai xente de todos os trasfondos. Tamén é importante que hai moitos modelos que seguir. A nivel global, por exemplo, na química, a gañadores de Nobel como Frances Arnold, que lle deron en 2018, ou Jennifer Doudna, outra química, que gañou o ano pasado con Cisco. Son mulleres increíbles, extraordinarias, que son modelo para mulleres e para homes novos. Realmente estamos a dar moita visibilidade porque estáse a normalizar. E iso a nivel global, pero despois a nivel nacional ou a nivel local en Santiago de Compostela, por exemplo, que foi onde fun a universidade, celébrase 100 anos o ano que ven,
que se ensina química na universidade. E temos unha decana por primeira vez, Pilar Bermejo, que é muller, a primeira muller decana en 100 anos. Ou seja, hai modelos a nivel tamén local, e iso é moi importante, ter a mulleres tan fortes e tan extraordinarias que están aprendéndonos como facer. E creo que é unha cousa xeracional. Cando nacín no 74, ese ano aínda estaba Franco no poder en España, e daquela creo que a miña nai non podía abrir unha conta bancaria. Ese tipo de cousas. Ese é o ano no que nacín, e 47 anos máis tarde, mira onde estamos. Frústrome moito eu, porque o cambio é moi lento, e como dicías ti, César, no ámbito académico, por exemplo, ou a niveis máis altos, aínda hai moi poucas mulleres. Pero é unha cousa que está a cambiar moi rápido dentro do que é a historia en xeral, aínda que evidentemente estamos tentando que se acelere un pouco. Coido que é importante ter eses modelos que dicía antes, os que me refería, e despois en todas as comunicacións que facemos ter en conta a diversidade e ensinar que a química é de todos e para todos. Sí, é fundamental ter uns modelos nos que guiarnos. Cando empezaba eu na ciencia, tentaba ver quen falaba español na ciencia para ver como fixeran, como conseguiran certas cousas. Pero é fundamental ter esa guía coa que poder avanzar. Non quixera que eu non quero contestar a esta pregunta, que me parece absolutamente fundamental. Se me permites, sei que abusar do tempo. Sí que quero contestar. Pilar Bermejo está connosco. Xa é moi positivo. Cando eu era rector, no discurso de inauguración dun ano, titulei no a USC, a Universidade de Santiago de Compostela, ten nome de muller. E ia sobre este tema. Eu dicía que ten nome de muller porque dúas de cada tres estudiantes son mulleres. Aquel ano, polo menos, éramos a Universidade de España que tiña porcentualmente máis mulleres nas súas aulas. Esa é a parte positiva. A parte negativa é que, como no resto, a partir de titularse, todos sabemos que se titulan máis e con mellores notas, pero a partir de aí hai o efecto tesoira, é dicir, vaise desequilibrando en favor dos homes todo o que é o doutoramento, a presenza nos corpos docentes e de investigación. E ademais hai outro desequilibrio, que están desigualmente distribuídas, e hai situacións como en enxeñaría informática só hai un 12% de mulleres. Non son a miña universidade, sino que está máis ou menos a media en toda España. E máis ou menos así tamén no resto do mundo. Pola contra, na medicina, predominan claramente nas ciencias de saúde as mulleres. Creo que aquí se están a facer moitas cousas. Sen dúbida ninguna. Pero todos temos claro que a universidade é moi tarde. Mesmo xusto antes da universidade tamén é moi tarde para tentar convencer, para poñer referentes, para facer discursos, porque aí xa casi todo está encarreirado. Hai que empezar dende o principio. Cuestións que teñen que ver coa educación, co ámbito social, con axudas. Ata hai moi pouco tempo, Viviana decía que a súa nai no 74 non podía abrir unha conta bancaria por ela soa. Pero ata hai pouco, segundo en que tipo de contratos ou de investigación, se, por exemplo, unha muller daba a luz e tiña o período de atención ao neno, a baixa maternal, iso seguía o contador seguía correndo. E, polo tanto, nese período, que é un período relativamente longo, porque hai un antes e tamén un despois, máis alá do permiso de maternidade, nese tempo, lóxicamente, non podía realizar a súa actividade de investigación, non podía producir, e contabanlle igual. Ata aí, ben pouco.
Eu que creo que xa se exploraron moitas cousas, os medios de comunicación son fundamentais, son claves, pero ou metemos aceleradores no sistema, ou realmente o proceso será tan lento que xa non o podemos percibir. Hai que aceleralo. Moitas grazas, Viviana e Senén, polos vosos comentarios e o voso coñecemento. Quixera agora abrir o diálogo e a conversación ao público por se hai algunha pregunta por parte. Sí. En primeiro os meus parabéns porque me encantou o que falastes. Quixera facer dúas preguntas. Hai anos, cando saía na televisión que empezaban a vender tabaco, e saían anuncios dos cigarros, a xente empezaba a fumar, fumar estaba moi ben, e viuse que producía cancro, e pasou o contrario. Eu lembro que no ano 89 comprei o meu primeiro computador, no 98 Google, as redes sociais, automatización, que no futuro os traballos cada vez van estar feitos por máquinas, estáse creando unha dependencia total, senón na sociedade, que colle o teléfono e que mire canto tempo dedica o día no mirando o teléfono, porque chegan a ser horas. Todo isto, estánse tomando medidas. Onte falaban que nas escolas dan a ordenadores, todo o mundo usa ordenadores. Métenos, aínda que non queiras. Os bancos pechan as sucursais e tes que usar os caixeiros, tes que usar os ordenadores, sí ou sí. As novas tecnoloxías, está claro que teñen o seu beneficio, pero tirando cara ao lado escuro, os gobernos, as empresas, cando se fala do tema de teletraballo, estáse tomando medidas serias para regular as consecuencias que isto ten a nivel cerebral, adicción, trastorno mental, pois todos os problemas que están asociados nas relacións familiares e interpersoais, todo isto faise ou simplemente diremos dentro de 20 anos xa veremos se hai problemas e o solucionaremos. Esa é unha miña pregunta. E a segunda, Senén, mencionaches sobre a inteligencia artificial xeralizada. Dicías que non se pode entender porque como non se entende ben o cerebro, como está baseado na parte, eso foi o que me pareceu entender a min, como está baseado en como funciona o cerebro humano, e iso non será un erro. Non somos células vivas, temos ADN, un ordenador, son átomos de carbono, bits, ata onde eu sei, e non será un erro asumir que o noso cerebro e o cerebro dunha máquina funcionan da mesma maneira. Non sei se entendes. Con respecto á primeira pregunta, gustaríame engadir un comentario. A adicción sí que me parece absolutamente criticable. Teño amigos en Google, levan contratando anos expertos mundiais en enxeñaría informática, en neurociencias, para crear máquinas máis adictivas. De feito, falaba cunha amiga, creo que nun futuro iso vai ser denunciable, tal e como o tabaco, cando se deu a coñecer que era unha cousa adictiva, houbo denuncias, creo que na adicción, porque estáse a facer conscientemente, están creando máquinas cada vez máis adictivas, sabendo que iso é así, con nenos pequenos que miran unha pantalla e inmediatamente xa saben o que facer e como fedellar nel. E iso é un problema, é o único que quería dicir aquí, pero abro as respostas a Viviana e a Senén. Sobre a inteligencia artificial de propósito xeral, por certo, hai dous chanzos máis por riba. A de propósito xeral é que en lugar da que temos agora, logramos solucións para problemas concretos, aínda que sexa moi complexos, o paradigma podía ser o coche autónomo.
Pero a de xeral significaría que esas máquinas poden aprender de modo xeralizado e poderían resolver e interaccionar co mundo cunha competencia de amplo espectro. O seguinte nivel sería intelixencia a nivel humano. E o seguinte sería superintelixencia, xa por riba de nós. O que eu quería dicir, por suposto, non funcionan igual as máquinas que hoxe temos que un cerebro, non. Hai unha bioinspiración dependendo da solución, pero é unha bioinspiración. É un arremedo de como funciona o cerebro. Pero non significa que non sexamos capaces que teñan unha inteligencia máquina cada vez con maiores competencias. Eu o que dicía é que cando teñamos unha teoría da inteligencia natural humana e da aprendizaxe de forma global, teremos unha fonte de inspiración moito máis rica da que a temos hoxe en día. É susceptible de ser imitada no que interese para conseguir máquinas máis inteligentes. Pero non é condición necesaria. A evolución levou aquí, pero podería ter outras vías para poder configurar inteligencias como a nosa. Se lle damos tempo suficiente, probablemente acabe explorando outras alternativas sen ningún obxectivo concreto, acabe dando eses resultados. Respecto a ese outro tema, é un tema moi preocupante. Dicíamos un alumno na clase que traballara nunha compañía de xogos de azar en liña. Díxome que traballara, pero que xa o deixou, en algoritmos para identificar potenciais vítimas de persoas susceptibles de engancharse ao xogo en liña. E iso é fácil de facer. Coa cantidade de datos que existen e que teñen as compañías de nós, é doado cos algoritmos detectar as presas. Eu négome a traballar con ese tipo de compañías. Négome a que usemos a intelixencia artificial para acurralar e facer desgraciadas as persoas que acaban perdendo o seu traballo, a súa familia e a súa vida a través deste tipo de estrategias. A tecnoloxía é superpoderosa e mal utilizada. Mal utilizada. O problema, e xa acabo, que me estou vindo un pouco arriba. O problema é que destas cousas é que me indignan moito. O problema é que vai todo tan rápido que non somos quen pasamos dunha cousa a outra e do punto de vista tecnolóxico que non somos capaces, que non somos quen de analizar socialmente, políticamente, as consecuencias que ten. Cando estamos empezando a entender as repercusións que pode ter algo, pensando que poderíamos, ao mellor, ter que regularlo desta maneira ou formularlo deste outro, xa estamos noutra cousa. Supéranos. É como que tenta nadar e cada vez que tenta sacar a cabeza ven unha onda máis grande e, bueno, tragamos a auga ata que afundimos. Esa é a situación que temos. Temos que tomalo moi en serio. Viviana dicía antes, é moi importante todo o proceso de divulgación, de transmisión de opinión, que a xente que investigamos, en particular en temas tan sensibles, todo esforzo é pouco. Porque se non hai unha comprensión e unha concienciación social, os que toman as decisións non sentirán ningún tipo de presión para decidir nada. Teñen tantos problemas na mesa que viven o día a día, non pensan a medio e longo prazo. Outra cousa que engadir aí, eu creo que pasa con moitas tecnoloxías que teñen a posibilidade de cambiar a maneira en que vivimos. Normalmente os desenvolvementos tecnolóxicos pasan antes e máis a presa que as consideracións éticas. Vimos isto, por exemplo, con CRISPR, coa tecnoloxía para editar os xenes hai 5 ou 6 anos. Estábanse a facer experimentos antes de que se decidira de maneira internacional cales iban ser as guías éticas que íamos seguir. As guías éticas son unha maneira de solucionar este tipo de problema ou evitalos ou frealos un pouco. E
intentar mirar la ética, algo que tenemos muy pocos expertos, pero hacer ese tipo de consideraciones éticas y sociales más cedo dentro do desenvolvemento tecnolóxico. É difícil porque moitas veces hai intereses económicos no camiño. Moitas grazas. Isto conclúe xa o tempo que temos, pero quería dar as grazas a Senén e a Viviana. Foi un auténtico privilexio compartir un pouco máis dunha hora con todos vostedes. Grazas por estar aquí e pola súa atención.